Gabri, há pouco menos de um ano assinaste pelo Porto. Que balanço é que fazes desta primeira época aqui, completa? Bueno, a verdade é que acho que foi unha boa época, unha boa nota e sobre todo cun objetivo cumprido e de unha maneira moito especial por como foi o ano e as circunstancias que tivemos e o como trocamos como equipa, o staff, a directiva, e todos estamos aliñados para trocar o que estaba a correr mal o ano pasado e destes anos e facer o Porto campeón, e devolver ao Porto onde tiña que estar. Estamos moi contentos por iso, no colectivo e no individual tamén. Sim, individualmente, era isso que eu te ia perguntar. Que balanço fazes da tua prestação ao longo desta época? Bueno, sempre con momentos mellores ou peores, mas acho que sobre todo acabei moito ben nun moito bon momento. Tive bons momentos na temporada, sempre se pode facer mellor, mas acho que tanto en estadísticas como a nivel de xogo mellorei moito. Sempre digo que o importante de cada época é acabar a época sendo mellor do que comezaste. Eu non teño dúbida que sou mellor xogador agora que cando voltei do Mundial de Clubes, por poñer un exemplo. Por iso estou contento, sempre se pode facer mellor e ese é o objetivo para o ano que ven, pero estou contento e hai que valorizar tamén. O presidente Vilas Boas disse quando tu vieste que tu abdicaste de 90% do teu salário para vir para cá, porque estavas na Arábia, onde eras muito bem pago. Por que razão é que quiseste fazer isso? Bueno, as porcentaxes deixo nas mans dos meus axentes, dos meus gestores e así, mas eu, máis ao lado do económico, que obviamente foi un factor que tiven que reducir polo estatus que tiña lá, mas ao final atopei aquí, eu dixen anteriormente, non?, que foi un clube que superou todas as miñas expectativas porque é moito parecido ao que eu tiña vivido no Celta de Vigo, o ambiente, as persoas moito cercanas, unha cidade que sinte moito fútbol, unhas persoas que viven por e para o fútbol, unha cidade traballadora, que é algo que me representa moito e me identifica. Bueno, é iso, todo, estou moito cómodo aquí a viver, a miña familia está moito cómoda con toda a xente aquí e sou feliz cá. Foi quase um ano a conversar contigo, também o Presidente também falou sobre isso. Sentir-te desejado também foi importante. Sí, a verdade é que sempre digo, non?, que o presidente foi unha peza, se callar a máis importante de todo o proceso, porque desde que comezamos a falar, pois estaba o Víctor Bruno, depois chegou o Anselmi, até eu asinei cá co Anselmi, depois viu o Farioli. Digamos que os treinadores foron mudando, mas o desexo dele era de terme acá, de valorizarme moito, de estar sempre presente, xa dende novembro do ano pasado. E a verdade é que iso foi un factor determinante, a súa vontade de terme aquí e que un grande homen do fútbol se interesase tanto por ti é algo que de ter en conta e por iso foi unha das razones por a que estou aquí. Sentes-te un xogador a Porto? Sí. Acho que non. Se callar fun mellorando co paso, entendendo un pouco o sentimento, esa mística do Porto. Acho que sou un gaixo inteligente que sabe perceber ben as dinámicas e todo, e sí que, bueno, non, obviamente non xogador a Porto de nacemento, mas que sí que me estou a tornar un pouco con ese, un pouco non, totalmente con ese sentimento. Também é um pouco relacionado com essa identidade da Galiza e do Porto que falaste também, não é? Sí, para min é quase como se fora, o sea, síntome, é pasar unha fronteira, paso moitas veces, porque vou moitas veces lá, mas para min non ten cualquier tipo de diferenza, só se callar o idioma, mas quen fala galego ou quen fala portugués para min é quase igual. E ao fin é algo que tamén ditou moito na decisión de vir para cá, porque sabía que a adaptación ia ser quase inmediata e así foi, así correu tudo ben. Tu chegaste para o Mundial naquela janela especial que foi criada o ano passado. Como é que foi essa experiência no Mundial? Coletivamente já sabemos que não correu bem, naturalmente, mas como é que foi viver essa experiência desse primeiro Mundial de Clubes? Bueno, foi como unha experiencia para saber no momento onde que estaba o clube, un pouco para voltar así as dinámicas da Europa depois de 2 anos na Saudita. Bueno, acho que non correu como toda a xente esperaba, mas ao final pois fican momentos como xogar contra o Messi, representar o Porto nun escenario que non era novidoso, que é tamén un bon, digamos, como que era bon estar lá porque significa que te llevabas anos facendo ben nas competicións. Sí, claro. E ao final, bueno, é iso, non correu do todo ben, mas tamén foi algo como un punto de partida para dizer unha troca de o que estábamos a facer que non chegaba lá. E depois, tan pronto puxemos o pé aquí na preépoca, xa comezamos a traballar de outra maneira diferente, aínda así con unhas feridas que dis moito míster na pele, sobre todo polo que había pasado a época anterior, mas xa comezamos a ser outro equipo. Já lá vamos a essa parte, só para terminar o capítulo, Anselmi, apanhaste-o na parte final, o que é que falhou? Consegues identificar agora passado quase um ano? Eu acho que sempre o dixen e sempre o defendín ás persoas que me preguntaban, para mí un grande treinador e tamén pola súa parte tamén eu cando falaba con ele recordo que na maneira de ver o fútbol eu partillaba moitas coisas do que ele me explicaba. Por exemplo, vou contar unha anécdota nas reunións que eu tive con ele, ele acabou o seu discurso, que foi, a verdade, moito bon, e acabou e dixeme: "Tes algunha dúbida?" Non tiña ningún tipo de dúbida porque explicouno tan ben e tiña tan claro como quería que a súa equipa xogara e o que ele viña nas miñas condicións e o que podía aportar ao equipo que non tive ningunha dúbida. Tamén foi importante para que eu estivera aquí. Eso teño palabras de agradecimento para ele, pero se callar quizáis hai as veces que se din, no?, que tes que estar no momento certo, no lugar certo, se callar fallou aí un pouco timing. De timing, de que se callar noutra altura, con un pouco máis, non sei o que explicarte, tampouco estive aquí tan de perto, mas o que vi no Mundial de Clubes só teño palabras de agradecimento e que lle vaya moito ben. Depois chegou o Mr. Farioli. O que é que o Mr. Farioli mudou no Gabri? Bueno, eu acho que como todo, non? Mudou un pouco recuperar esa mística do Porto, ese correr uns polos outros, que o importante era a equipa, sobre todo mellorei moito nos duelos, no entendemento do xogo, no asociarme máis, no... Bueno, a verdade é que tamén as súas reunións dende o inicio chamaronme moito a atención porque tamén identificaban moito con iso de ler o xogo, de como saltaba o rival, de facer isto con respecto ao que fai o rival, encontrar os espazos, atacar a profundidades, todos esos movimentos que acho que para a xente que entende de fútbol el o ten na pele. Eu tamén estou moito agradecido con el porque, como dixen há pouco, eu era un xogador no inicio da época e agora síntome que son un xogador mellorado. E em que é que, e particularmente, o que é que sentes que evoluíste? Acho que no entendimento do xogo, por exemplo, nas bolas paradas din un paso á frente, aínda que nunca estiven nese patamar de ter esa importancia nas bolas paradas, no entendimento do xogo, nas movimentacións, nas relacións un dos outros, de se o extremo puxar eu teño que facer a corrida, e todo ese tipo de... Pois, moitas veces no nivel defensivo, nos duelos, ser moito agresivo, de gañar duelos, de que cuanto mellor estés a nivel defensivo, máis vas a estar mellor no aspecto ofensivo e tamén, sobre todo, iso, o sacrificio pola equipa, esas corridas que temos moitos clipes de corridas para atrás de xente que gosta de ter a bola, pero que ademais sacrifícase pola equipa de maneira defensiva. E o que é que ainda podes melhorar? Todo jogador melhora sempre até terminar a carreira, claro. Sim, acho que se callar un pouco máis de golos, de xogar máis, como agora aí ao final que encadei, ese é o objetivo, non xogar máis regularmente, que non sexa un xogo sin un xogo non, porque acho que ao final cuantas máis veces estés no campo e un xogador como eu pode ser mellor, porque ao final gañas confianza, gañas ritmo de xogo, gañas físico e sempre mellor estar no campo. Falaste da confiança, tu terminas a época, chegas a este jogo com 12 assistências, é o jogador com mais assistências no clube. Isso deve-se quê? É precisamente à confiança que tens dentro do campo ou à tua importância nas bolas paradas também? Sí, eu acho que é unha mistura de todo, non? Há unha parte importante das bolas paradas, que ao final é un aspecto que mellorei moito, e depois tamén, bueno, a maneira de xogar que temos nós, se callar de golos gostaría que fora algún máis, veremos se no sábado podemos aumentar un pouco, mas sí que gostaría algún máis, mas tampouco somos unha equipa goleadora de 5-0, senón somos máis eficaces, somos máis de control do xogo. Entón, sí que por aí o tema das asistencias é algo que me deixa moito contento porque batín un recorde meu por lonxe, que acho que o maior foi 6 ou 7 asistencias na miña carreira. E ao final, pois, sen tampouco ter un recorde de minutos, conseguín facer un bon ratio de participações de golo e a ver se no sábado podemos facer algo máis. O Mister já disse que não é muito amante dos remates de longe, se calhar isso também te condiciona um bocadinho, não é? Sim, eu era máis, se calhar, depende tamén da confianza, imagina, ás veces, quen ten bon xute pode xutar, por moito ben que xutes, ás veces bate nun e bate noutro. Eu axo que vou levar un pouco a contraria, que ás veces contra blocos baixo pode ser unha boa ação, sobre todo quen sabe xutar, é algo que tamén no Celta de Vigo, se callar, pois tiña esa, bueno, ese son momentos, non? Sí que marquei moitos golos de fora da área, este ano non tanto, que tiven bons remates, mas non tiven sorte. É algo que tamén quero mellorar porque acho que é unha boa arma, se o míster me permite, que acho que me permitía ás veces, de desbloquear o xogo. Claro. Tu nunca foste titular com o Mora ao mesmo tempo, vocês não podem jogar juntos? Non sei, iso sí que sei que é unha cuestión que os adeptos reclaman moito, mas acho que os dois partillamos posición, eu estaría máis do que encantado de, ás veces brinca, ás veces non, bastantes veces brincamos nos treinos e así de intentar xogar xuntos, mas é algo que na verdade sucedeu en escasos minutos e, bueno, se o míster, ao final as cousas correron ben, o míster decidiu iso e hai que respeitalo, mas o meu desexo, claro, sería xogar co Mora o máis tempo posible porque é un grande xogador. A rivalidade entre o Porto com o Benfica e o Sporting surpreendeu-te aqui o nível de rivalidade? Non, porque xa sabía que dende as camadas xoves, cando eu xogaba co Porto, co Celta contra o Porto, xa se veía unha competitividade nos miúdos que non era algo que na España estivéramos acostumados, entón eran como fortes nos duelos, un pouco até xogando aí no limite das regras, e, bueno, eu xa sabía que había aquí un sentimento de Lisboa a Porto moito grande e que a rivalidade, sobre todo Porto-Benfica, era moito importante, moito grande. Eu, pois, acho que xa demostrei que gosto dese tipo de momentos, porque acho que é tamén o bonito do fútbol dentro do respeito, que ás veces é ultrapasado, né? Mas acho que é algo positivo se se sabe levar dunha forma correcta e sobre todo que o que pasa no campo se quede no campo. É iso que apaixona os adeptos tamén, non é? Sí, é tamén algo que moviliza moita xente, moitos adeptos, toda a presenza que temos este ano no Dragao foi incrível até estes últimos partidos e estamos moito gratos con iso. Que expectativas é que tens para a próxima época? Já te imaginaste ouvir o hino da Champions? Outro día, sí, porque estamos a xantar e puxeron aí o hino da Champions e para min algo novidoso, só tiña ouvido Champions League asiática, que non é o mesmo, claro. Gañaste, non? Sí, gañei. Pero sí, é algo que dende miúdos soñas con ouvir esa música, con estar aí con eses grandes estadios, con todos os estadios xeios, grandes equipas enfrente. A verdade que estamos moito ilusionados con iso, mas aínda quedan meses para estar lá, así que hai que traballar moito. Isso quer dizer que o Gabri vai continuar no Porto para o ano? Sí, ao final eu teño contrato e ao final o mercado nunca se sabe, ninguén pode dicir onde vai estar a próxima época, ninguén ten a certeza, mas eu estou moito contento cá, estou, como dixen, encontrei un Porto que superou as miñas expectativas e claro que É essa a tua vontade de continuar, não é? Sim. Falar aqui um pouco de um dos momentos marcantes da época. Pessoalmente, como é que tu viveste o desaparecimento do Jorge Costa e de que forma é que isso te afetou, te marcou? Não tiveste muitos meses de convívio com ele, mas ainda assim ainda foram alguns. Sim, ao final acho que tampouco fai falta ou é necesario vivir tanto con ele para percibir a magnitude que ele tiña cá dentro. Eu tive a sorte de facer o percorrido do museo con ele, a chegada aquí foi todo con ele. A verdade é que xa se vía a parte da lenda do futebol e o que fixo no campo polo Porto, pola selección e todo iso, todo o que representaba ele como xogador, o respeito que aquí dentro se vía por ele era algo que deixoume asombrado, porque era iso, era ese respeito tivo que ser gaño de alguna forma. Eu personalmente non tive ese prazer de estar con ele como a xente que esteve acá, mas dende o primeiro momento foi alguén que sempre estaba aí para axudar, sempre estaba aí cunha sonrisa para tranquilizar, para cando era necesario tamén para decir cualquier coisa que ele precisaba. E a verdade é que foi algo duro, non? Porque, por exemplo, ver o presidente ou a xente que estaba aquí con eses sentimentos todos a sair foi algo duro de xestionar, porque ao final é iso. Non tanto polo tempo que pasas con eles, senón polo que tú xa viveste, que ele representaba cá dentro e que deixou un vacío enorme, pero que, pois, afortunadamente, pois, este título tamén vai para ele. Para ele. Tens algum episódio ou recordas algumas palavras em particular que ele te tenha dado? Sí, teño aí un pouco as últimas que, digamos, que eu recordo, que eu levo un cartón vermello e depois xogamos no Famalicão no Dragão, un amistoso. Eu comezo así porque sin, era seguidor non, mas coñecía a Liga Portuguesa, eu comezamos a falar así de equipas que eran difíciles de bater, e eles dicen: "Sí, o Famalicão sempre é unha equipa difícil". Depois está, bueno, falamos así, o Gil Vicente, todas esas equipas que xogan ben ao fútbol que quizás non son tan coñecidas, e fixemos así un resumo de toda a Liga Portuguesa e foi algo que tamén me serviu para depois, para perceber que máis alá dos grandes tamén había equipas fortes lá fora. Foi iso, esa pequena anécdota que teño con ele, que sempre mostraba sempre a vontade, como vivía ele o fútbol portugués e o Porto. Foi um fator de motivação também ao longo da época, vocês jogaram também por ele. Sí, a verdade é que sí, porque foi marcante, non? Por escasos días de empezar unha época tan ilusionante que parecía tan que iba a correr todo dunha maneira diferente como tiña no ano anterior, foi como un empurrón para baixo no inicio, porque quedamos todos así en shock, con unha tristeza increíble, foron días do funeral, foron días duros, moito difíciles, mas depois a vida, a mellor forma que tiñamos de representalo no campo era ir pelo George ate o título, que foi algo que tivemos o eslogan ali, moita xente non o viu, mas era o noso eslogan sempre que saíamos antes de xogar os xogos, foi algo que marcou a época e felizmente, pois mira, pudimos apañar ese título. E esse terá sido um dos segredos deste título. Que outros é que consegues identificar? A unión, sen dúbida, porque, por exemplo, depois de Casa Pía podría ser primeira derrota, depois tes o Sporting aquí na casa, podría ser unha especie de tropezo que depois comeza a ida para baixo e nos convertímolo nunha pequena pedra no camiño que depois aínda nos serviu de aprendizaxe, de non perder moitos puntos máis. E foi iso, a regularidade, a unión, o traballar un polo outro, e sobre todo tamén a confianza que nos deran desde o principio de que tiñamos o nivel que podíamos ser campeóns e de acreditar ate o fin. Recordas-te da primeira palestra do Mr. Farioli? Tu transitaste a época passada, tiveste uma época em que o Porto não ganhou nada, há 2 ou 3 anos que não ganhava nada. O Mr. Farioli teve aquela questão no Ajax e ele no primeiro discurso recordou a dor que tanto o Porto como ele tinham passado e usaram também um pouco isso como gasolina para esta época também. Sí, realmente sempre hai que aprender do que te pase no pasado. Ao final acho que nunca perdes, senón cando non podes gañar acho que aprendes. Ao final para ele foi unha época difícil por esa vantaxe que tiñan e o que tiña conseguido nun Ajax que non estaba no seu mellor momento, o Porto con esas similaridades de que tampouco estaba no seu mellor momento, nunha época decepcionante, duns anos máis difíciles, e ao final foi como o punto de encontro que tivemos con ele de decir: os dois temos isto no pasado, mas os dois queremos moito o presente, traballar no presente para poder celebrar no futuro. E así foi. Falou-se muito também ao longo da época desse fantasma do Ajax. Falaste na derrota do Casa Pia que podia ter levado a equipa para baixo. Sentiram no balneário esse fantasma alguma vez? Falavam sobre isso vocês? Máis a modo brincadeira, se calhar, porque eu vin os fantasmas lá na porta do estadio a facer a brincadeira. Sí, no fim. Mas ao final é iso, é acreditar no traballo que facemos, acreditar no nivel que temos, acreditar no bons que somos, como cando estamos no noso mellor momento, acho que somos unha equipa difícil, moito difícil de xogar contra eles, e os rivais poden te dicir mellor do que eu, pero. É iso, ao final neses maus momentos tens que abrazarnos entre nós, xuntarnos, que é o que fixemos, confiar uns nos outros, seguir traballando porque ao final o xogo de Cavs a Pía é algo que, chamalle estado do campo, a xuba que tiña, todo correu mal, mas iso non quita o traballo que estás a facer, o traballo que levas feito, e pronto, foi iso un pouco, digamos que unha pequena pedra no camiño, mas esquecer e seguir para adiante. O Porto acaba por estar em primeiro desde o início até ao fim, mas mesmo assim muitas vezes era criticado, o futebol não era bonito, se calhar não estava em primeiro com justiça. Vocês conseguem compreender esse tipo de críticas de uma equipa que esteve sempre na frente? Sí, eu comprendo, porque acho que cando tú levas uns anos que se callar non estás no patamar onde merece o Porto, que agora o Porto estexa haxa elevado o nivel, para min o Porto está de volta, por así dicilo. Entón acho que en algún punto iso pode chegar a xatear a X persoas, non sei quen se sinta referenciado, mas acho que xateia un pouco que o Porto, pois, estea a dar este nivel, que haxa voltado así cun mérito, porque non é fácil pasar dunha má época cos trocas do verán, con novas incorporacións que poden sair ben, que saíron moito ben, mas nunca tes a certeza total, e todo correu moito ben, todo con mérito da parte directiva, da parte do treinador e da nosa parte, e acho que iso é un pouco envexa, por así decirlo, de que está tudo a correr ben. Claro. Qual foi o jogo ou a vitória ou o momento que consideraste decisivo na época? Para o título, claro. Para min é iso, tres momentos. O falecemento do George, que acho que foi o momento de máis unión de equipa, sobre todo no inicio. Depois a derrota de Casa Pia, por iso que te digo, que outra equipa sen tanta personalidade, sen ese traballo por detrás, sen esa confianza, sen esa unión de equipa, nunca saberías para onde podería ir depois desa derrota, e co Sporting a decir todo o mundo que xa ia recuperar o teu primeiro lugar, etcétera, etcétera. E depois tamén acho que foi moito importante tanto a victoria contra o Braga, que a verdade é que foi un rival que a min dos que máis me sorprendeu, dos que máis me gustou. É aquí unha palabra para eles, que fixeron un xogo, polo menos contra nós, o que teño visto, admirável, a verdade. Depois tamén a victoria do Estoril, porque acho que entrábamos en campo, recordo, que o Sporting tiña un xogo a menos, mas se entramos en campo perdíamos e o Sporting gañaba, era un momento que nos podían ultrapasar, entón era tamén unha equipa moito forte, que foi algo que me sorprendeu das equipas portuguesas, do nivel realmente que está moito alto. Pronto, foron iso, esas vitorias, eses acontecimentos e sobre todo o non cair. E esta derrota com o Aves, achas que mancha a vossa caminhada? Non acredito, porque incluso ontem temos un exemplo no máis alto nivel que no Barcelona, que a 2 días estaban celebrando e onten, pois, perderan cun Alavés que estaba pelexando pola manutención. O Aves non se xogaba nada, nós sí que tiñamos esa vontade de facer o recorde, máis alá de retos persoais, mas acho que pode acontecer no fútbol e tamén é unha aprendizaxe para saber que cando non estamos no 100% do noso, se baixamos un bocadiño, todas as equipas son competentes demais para facerte pasar unha mala tarde, é algo que temos que aprender e non baixar dali o ano que ven. Claro. Falamos agora um bocadinho da festa depois do jogo com o Alverca, aquelas que são mais polémicas. As declarações do presidente do Sporting ao longo da época também me serviram de motivação? Sí. O sea, non vou te mentir que, bueno, era algo que ficou aí como, digamos iso, unha grande gasolina para máis alá do que tiñamos que facer por nós, o que a xente por aí fora se chegou a dicir, as coisas que tiñan medo, que se né? Que xogaban un pouco. Sí, bueno, o sea, xa todo o mundo sabe o que se dixo e acho que foi iso, né? Demostrar a xente que realmente había aquí algo tan forte que xa podería falar aquí quen quixera, que nós íamos estar no noso. E E até o título íamos estar lá. Foi por isso que na festa do título acabou por se dirigir a ele lá no. Sí, como te decía antes, gosto da rivalidade, tendo respeito, porque non faltei respeito a absolutamente ninguén, foi algo que ficou aí, que acho que foi un bon momento, engraçado, e xa está. Mas agora tampouco é cuestión de falar moito máis desa parte, porque xa está, pasou lá, mas tamén é momento de celebrar, centrarnos en nós. E Mas o melão tinha ou não a cara dele? Non, eu non me recordo. Da melão acho que era un melão normal e corrente. Olha, e o Sporting foi o vosso principal rival ao longo da época? Eu acredito que foi unha luta a tres, porque o Benfica ao final está a ser a equipa que non perdeu en todo o campeonato, e que darlles mérito, ten un grande treinador, sabíamos que cando viu o Mourinho para cá ia ser, porque, bueno, iba a ser difícil, porque todo o que o Mourinho representa e todo o nivel que eles teñen, o Sporting, pois, xa sabemos de onde viña, non? De facer dúas grandes épocas, esta época fixo unha grande época na Champions, respeitamos a todos, mas nós sabíamos o que tiñamos que facer, acho que somos claramente merecedores do título, mas tamén hai que valorizar os rivais porque non foi nada fácil e iso fala moito ben tamén do fútbol portugués que está en auge e tamén estamos contentos por poder ter a oportunidade de representar a Portugal na Champions ano que ven, claro. Com o sentimento de dever cumprido, qual é a imagem que retens quando vocês se dirigiram àquela multidão toda no final do jogo, no exterior do estádio? Bueno, acho que un pouco de satisfacción, de alegría, de esa, digamos, esa lufada de ar tranquilo que xa está o objetivo, sí, porque ao final todo o mundo ten presión, né? Non hai ninguén que entre ao campo sen presión, porque acho que a presión é, se sabes levala ben, é algo moito moito positivo, porque mantente alerta, sempre das o teu máximo, o que non podes sair é se callar máis relaxado, iso non acredito que sexa o mellor, porque no Porto sempre a presión, mesmo cando non tes nada por xogar, en teoría, tes que ir a Aves, tes que gañar, vai vir o Santa Clara aquí, tes que gañar, isto do Porto é sair a gañar sempre, eso que foi un pouco por aí, né? Esa alegría, esa satisfacción, e tamén, sinceramente, foi moito especial polo todo o que tiña conseguido nesta época, as perdas do George, dos nosos xogadores, foi algo que é moito especial. Já te falaram ou já imaginaste como é que vai ser no sábado, a festa na cidade toda? Non, a verdade é que non me quero, imagino, non quero ver ningún vídeo tal, quero que sexa todo así un Todo pouco novo para ti. Sorpresa. Sí, mas sí que espero un grande ambiente, sobre todo con nosos adeptos que son malucos no No bon bon sentido. sentido. Esperamos empezar cunha vitoria, primeiro de tudo, e depois festexar como é debido. Com eles. O Porto vai ser o alvo a bater na próxima época por ser campeão? Sí, eu acredito que sempre o campeón é o alvo a bater. Obviamente nós cando comezamos a época estaba, bueno, o Benfica, o Sporting, mas se callar hai que ser sinceros, se callar empezas a época, se non há moitas mudanzas, o rival a bater sempre é o campeón, este ano era o Sporting porque viña de dois campeonatos seguidos, e obviamente era o rival a bater e o que lle tiñas como cando primeira vez vas no Alvalade era como un primeiro teste de saber onde estamos realmente. Eso que aí tamén foi un punto importante para saber que estábamos aí non tan longe como o ano pasado e tamén deunos moita moral. Nesse sentido, acho que para o ano vai ser mais difícil. Vai ser uma época mais difícil ainda conseguir os objetivos. Bueno, sempre há grandes contratações, hai grandes vendas tamén, mas há grandes contratações, entón acho que o nivel, xa te digo, sorprendeume moito este ano o nivel, porque ningún partido foi fácil, nin moito menos. Xa sexa contra quen for, do nivel que for, incluso Aves agora está a mostrar un nivel moito moito bon. Parecía un bocado máis rebaixado, mas é iso, a competitividade aquí é moi alta, calquer equipa dá tudo, calquer equipa ten bons xogadores que poden xogar a bola, que poden defender, que son físicos, que son. Entón é iso, sempre estamos preparados para o que temos na frente, mas tamén hai que mirar moito por nós, porque nós sabemos que cando estamos ao noso nivel somos unha equipa moito difícil. Falaste aí da, Da qualidade do futebol português, da Liga, do campeonato, que te surpreendeu, e a qualidade das arbitragens, que houve muitos momentos em que o Porto se sentiu prejudicado, ou algumas críticas. Vocês também sentiram isso, que há ali qualquer coisa? Bueno, ao final, sim, realmente é un pouco típico dicir isto, non? Mas ao final os árbitros tamén son seres humanos, poden errar, nós erramos. Se callar sí que, bueno, sí, algunhas decisións son, mas eu non acredito nunca na mala fe, nin moito menos, son persoas normais que cometen erros, que estou seguro de que se poderán facer todo perfecto, eles serán os primeiros que querían facer todo perfecto, mas no fútbol tamén a erros, hai que saber que iso pode acontecer, intentar facer o teu, e sempre con respeito, pois se algo que non estés de acordo sempre podes ter o respeito mutuo entre tú e o árbitro, pero bueno, sí que digamos que todos temos que mellorar, nós como xogadores, eles como árbitros, a federación con as súas coisas, sempre a marxe de mellora e obviamente sí que tanto como eu espero ser mellor a próxima época, tamén desexo que os árbitros pois podan mellorar no sentido que eles consideren e facer así do fútbol portugués Consegues ser máis calmo con eles para o ano? Eu son crítico, eles o saben seguro que se faz con cualquier árbitro, dicen: "Ah, que xato este gaxo", mas é dentro de un Do respeito. De un respeito de saber que eles realmente son bons, mas ás veces tamén poden fallar e o que quero que falle cuanto menos posible, así como o meu treinador quere que falle cuanto menos posible. Entón é dentro dunha exigencia de dicir, estamos no fútbol portugués e temos que darlle moita máis moral a iso. Olha, na Liga Europa vocês caem nos quartos de final com o Nottingham Forest, numa eliminatória cheia de episódios, tens aquele autogolo estranhíssimo do Martim Fernandes, que acontece uma vez na vida, a expulsão cedo lá, vocês sentiram que podiam ter ido até à final nesta época? Realmente eu fiquei moito xateado porque foi algo que, así como no primeiro xogo lá na fase inicial, sí que sentín que estaban nun patamar moito bon eles, acaban de cambiar de treinador e sí que sentín que era moito difícil batelos. Nesta última fase sentín que éramos moito máis equipa, que a verimos, se nos vamos daqui do Dragao con 2-0, 3-0 non pasa absolutamente nada, mas é o azar do fútbol. Ao final, como iso, cando non matas, ao final ficas tú morto. Entón, digamos que correu todo mal, esa eliminatoria era a única forma que eu percibía que, porque incluso lá con 11 para 11 eu tiña a noción que era, uf, estamos aquí e vamos pasar por cima deles. Entón, sí que fiquei xateado porque facíamos moita ilusión seguir a frente, tiñamos un lado bastante difícil, dende o inicio Stuttgart moito forte, Nottingham, depois Aston Villa. Nunca se sabería se chegaríamos á final, mas acho que merecimos, por lo menos no 11 contra 11, incluso depois con 10 contra 11, tamén tiñamos merecido, entón no global fomos superiores a eles. Fica aí un pouco a mágoa esa de non chegar lá, mas, bueno, pronto, o ano que ven é outro ano. Para o ano é Champions. O que é mínimo para o Porto? Passar a fase de grupos? Eu adoraría, claro. Para min é un objetivo pasar a fase de grupos, se pode ser no top 8 sería increíble porque temos o exemplo do Sporting que xogamos frente a frente con eles, que somos equipas portugueses de grande nivel e podemos chegar lá, claro, mas há moito traballo aínda por diante, ten moito mérito que fixo o Sporting, ninguén lle tira o mérito, mas acredito que nós tamén somos capaces de facer iso. Falar em Sporting, outra eliminatória que fica marcada esta época é a da Taça de Portugal, das meias finais, também com os dois jogos espaçados no tempo, que também com muitas incidências, também faltou um bocadinho para chegar lá. Sim, eu particularmente non gostei de que se estivera tan espallado no tempo, porque al final pérdese un pouco, digamos, esa, non te digo que sexa unha semana unha semana a seguir a outra, mas sí que é un pouco máis curto porque ao final pérdese un pouco esas dinámicas de equipa e ao final todas as competicións que son de knockout son moito perto unha eliminatoria da outra. Pronto, foi así un pouco estrano, non? O que como foi o decorrer dos xogos con xogadas polémicas que acho que todo o mundo viu. Mas pronto, é iso, ás veces pasan así, nin sempre podes sair victorioso, mas acredito que xa todo o mundo viu un pouco o que aconteceu. Mudar agora só de assunto para entrar na parte final. Que companheiro é que te surpreendeu mais que não conhecesses? Pepe. Mira que odeio ele, porque é chato, é moito chato, mas eu sempre digo, coa cualidade que tú tens, se chegas a ter máis números, se calhar que é algo que sou crítico moito con ele, porque para a cualidade que ten debería reventar coa baliza. Para min é un xogador de outro patamar, sei que a xente ás veces é crítico con ele, mas eu estou aquí todos os días con ele, sei da cualidade que ten e cando o gaxo está no seu momento é un patamar moito elevado. E como foi ter um jogador de 41 anos como o Tiago Silva no balneário? Para min é un prazer, né? Porque ao final é un gaxo que eu crecín, un gaxo incrível, comezando pola súa humildade, pola súa lideranza, por solo pasear dele xa ves o líder que é, o respeito que todo o mundo ten por ele. Ademais é un ser humano incrível desde o primeiro momento. Podería vir aquí e dicir: "Ah, quen es ti ou quen es", dende o primeiro momento todo o contrario, axudando, preocupándose por un, rindo como que máis. Ao final foi unha grande contratación do presidente, esperemos dende aquí que fique máis tempo con nós. Para min está sendo un auténtico prazer compartir con ele, con un gaxo que vin crecer como un dos mellores centrais do que eu vi. Quando ele começou a jogar, o Oscar estava a nascer, ou ainda nem tinha nascido. Faltava Se alguém. Calhar eu tamén. Sim, faltava alguém assim no balneário, como o Oscar, um irreverente. Sí. Em campo, não no balneário. Do Óscar fala, né? Sim. Sí, a verdade é que tamén sorprendeume moito porque viña dunha Jagiellonia, como que ninguén coñecía, era unha aposta de aí do presidente do scouting, non sei, non quero dar méritos, pero imagino que será deles, toda a parte que faz as contratações, mas foi algo que eu ás veces brinco con ele, que vai toda hora ao un para un, un para un, non se cansa, é insistente, e iso para os rivais é moito difícil, sobre todo neste campeonato que se calhar é máis táctico, non tanto duelo e tal. Viu aquí e a verdade é que reventou con un pouco esa estabilidade, esa estabilidade que tiñamos, ele pois desequilibra nun abrir e fechar de ollos, é algo que nos dá moito, ten que continuar a crecer. Claro, con 17 anos é incrível o que xa fez, a adaptación que tivo, sobre todo, porque ao inicio sei que non foi fácil para el, ficou fora da Liga Europa e todo, mas eu desexolle todo o mellor, que estexa así, que siga sendo como é, dentro e fora do campo, porque seguro Com que vai 17 anos já teve a maturidade para fazer aquele gol no Estádio da Luz. Sí, eso foi algo incrível, a verdade, como a calma que ele tivo, xa te digo, eu con 17 anos non era así, entón só teño palabras de bon para ele, que continúe así, que así seremos moito felices tamén. Olha, Gabri, vem aí o Mundial, a seleção espanhola tem o seu grupo praticamente fechado, mas depois vai abrir um ciclo novo. Imagino que passe pela tua cabeça chegar lá. Sí, obviamente, a todos os españois algún día teñen ese soño, ¿no?, de representar o seu país, pero, bueno, sí que acredito que é un obxectivo, sen volverme tolo, porque ao final son un gaixo moito de clubes, o que fagas o clube, depois o seleccionador cree que tamén podes axudar lá, eu serei o gaixo máis feliz, mas primeiro tes que performar no clube, que ele considere que tes un oco alá, un espazo, porque non é nada fácil, xa sabes o medio campo que ten España, que temos moita sorte, ele ten moita sorte de poder elixir ou escoller a quen quixer, e vai dar un nivel incrível. Entón, bueno, conseguir un espazo aínda que sexa difícil, mas sobre todo focado aquí no día a día, na mellora e para axudar o Porto. O que é que faz un galego no Porto quando non está a treinar? A ver, moitas veces vou a Galicia, sí. Tamén xa ia preguntar, se ias lá moitas veces. Sí. A verdade, non te vou mentir porque é aquí pertiño. Se calhar cando é un día só, mas cando é un e medio, dois, sí que aproveito moito para ver a miña familia, meus amigos. Ao final a casa é a casa, mas isto xa é unha segunda casa para min e xa te digo, non há moita diferenza, entón pois, aproveito para dar paseos pola playa, gosto de dar moitos paseos agora con miña menina ou ir jantar a algún lugar que aquí a comida tamén é moito boa. Se calhar no Porto cidade non estive moito, mas gosto máis da tranquilidade, de estar así no meu espazo e tranquilo. Consegues passar despercebido nos adeptos ou eles são muito chatos? Non, a verdade é que Ás veces pasas desapercibido, pois cando un te detecta, depois é cando é. Dois, três, sim, meio todos, é, não é? Así, é así, sim. Quanto tempo é que demora o Borja a arranjar o cabelo? Buah. Eu, falando de recordes, é un dos que máis da miña carreira, porque a cantidade de non sei que, laca, non sei o que mete aí no cabelo, a cantidade de coisas que mete aí no cabelo, eso sí fica perfecto. Eu nunca vi un gaxo que ficara tan perfecto. Eu gosto moito con ele do cabelo e tal, e cual, pero a verdade é que ten o seu mérito e aí non lle podo dicir nada. Ninguém lhe pode tocar, nem o Gabri, no cabelo, claro. Non, fica chateado. Eu nin tento xa, porque é medio así maluco, entón nin tento. É ele o mais vaidoso do plantel? Sim. Na Gwen tamén gosto, tamén é diferente. O Borja pasa moito tempo así a peitear, así, e. Ele consegue cabecear e o cabelo fica na mesma. Sim. Ou, só cando chove, aí sofre un pouco, mas sim. E o mais divertido do plantel, quem é? Eu estou aí, ninguén me diz, non sei por qué, mas depois ríen todos comigo, mas o Saidu é moito engraçado. O Saidu é, eu adoro ele, a verdade, é o mellor. Falaste que gostas de jantar fora, qual é a tua comida portuguesa favorita? Arroz de lavagante. Sim, arroz de lavagante. E francesinha, já experimentaste ou não? Experimentei cando fixen a recuperación cá, na clínica Espregueira. Experimentei aí nun brasado de non sei que, mas sinceramente é moito condimento para mí, é moita coisa. Eu son máis simple, sabes? Non gosto moito de salsas, de. Respeito, porque a verdade é que na imaxen fica moito ben, mas depois non me dis nada especial. Teño que tentar outra vez, vou tentar. Na próxima época tento, mas. És mais de marisco, não é? Sim, moito máis. Sim, marisco. Um galego. É, claro.